Estamos. Moi ben, boa tarde. Procedemos a... Se ustedes saben, procedemos a iniciar este pleno extraordinario no que entendo que vai dar conta de o porqué o señor secretario, non? Ou poña vostede orden... Proceda. Bueno, o primeiro punto é a ratificación de urxencia da convocatoria. Como saben todos os concelleiros, o día 28 recibiuse unha comunicación da Dirección Xeral da Conservación da Naturaleza da Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio no que se denega a solicitud que fixo o Concello de declaración da Fraga de Casas Vellas como espacio natural de interés local, ENIL. Este expediente iniciouse por un acordo de dezembro do Concello Pleno do ano pasado. Tendo en conta que o plazo remata o día 28 e que o pleno ordinario era o día 29, a competencia en principio é do pleno. Que habían dúas opcións, unha, facelo por decreto do alcalde, pero sempre un pouco condicionando a que o pleno ratificara a urxencia. E a segunda postura, que é pola que se optou na Xunta de Voceiros, é convocar un pleno extraordinario urxente para hoxe. E neso estamos. Se trata de que interpoñer un recurso de alzada ante a Consellería de Ordenación do Territorio, de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio, contra a resolución da Dirección Xeral da Conservación da Natureza que denega a solicitud de declaración do ENIL para a Fraga de Casas Vellas. Moi ben. Partido Popular? Eu creo que si, entendo que si o Goberno pon asuntos da convocatoria un único asunto, expediente de interposición de recurso de alzada, a parte do que explicou o secretario, habrá unha explicación política que dará que dar a alguén ao Goberno. Non vamos ser o do Partido Popular. Nós non propuxamos este pleno, propóñeno vostedes. Supoño que terán que vostedes intervir e logo intervir nós, porque que non propoñen son vostedes. Digo eu. Celia, queres dicir algo deste tema? Non se falo eu. Están desconectados. Este non. Sí, ahora sí. Ahora. Eu simplemente digo que no momento en que nos rechazan o ENIL con dos documentos que se contraponen un a outro, se contrarían un a outro, é obriga este goberno a hacer o recurso alzada, porque nós sí estamos convencidos, e el pleno tamén está convencido, de que a zona Casas Vellas, o Reo de Quintela, sí ten o valor medioambiental, que é un ecosistema que está unido al monumento natural, porque va a la continuación, o Reo de Quintela. Entonces, temos que hacer ver que a Xunta nos explique por que hai contradicción, porque son eles os que teñen contradicción nos seus documentos, porque un mismo funcionario en un documento di que sí, e que se está plenamente confirmado as especies e demais, e en outro dice que non valoramos o que non está acreditado a antigüedade dos árboles. A antigüedade dos árboles é importante, e los hai, e aí está. Pero é moitísimo máis importante que a antigüedade dos árboles é o ecosistema, porque non se pode protexer, por exemplo, un monumento natural sin ter un ecosistema de un protegido alrededor. Entonces, o recurso alzada, o señor secretario, porque iso é unha cuestión administrativa, así que recolle todos os documentos, todo que ten que aportar, porque tamén outra das cousas que di a Xunta é que na foto de 1950 que non se ve esa masa. Esa foto interpretaron mal. E por esa mesma foto dedos un permiso de, non se chama, eso, que xa foi erróneo, e todo o mundo lle dixo que ese estudio de impacto ambiental está erróneo. É por esa mesma foto, e despois hai outra foto de 1914 onde xa di que sí, que aí hai esas masas arbóreas. Entonces, volve un pouco al mismo del estudio de impacto ambiental, onde xa o Valedor do Pobo, todo o de ciencias... Consello da Cultura. Consello da Cultura e demais,
Partido Popular. Ben. Boas tardes. Eu dicía iso que nos dera unha pequena explicación porque eu creo que a tramitación do ENIL por parte do Goberno ten lagoas importantes inda que non as vou a resaltar todas hoxe aquí porque non é o momento adecuado porque no próximo pleno temos a comparecencia da concelleira Mar do Alcalde por este tema e, polo tanto, xa faremos as preguntas pertinentes que consideremos. Ao marxen de non estar de acordo ca forma de tramitalo, porque si se tramitou, estábamos todos de acordo, creo que foi por unanimidade, pero que non é normal, ou a mí non me parece normal, é que houbera tantas eivas na tramitación. Eu creo que vostedes xa estiveron, se non lembro mal. Si, non, nós estuvemos, sí, pero nós o que fixémolo ben. O carajo é que... Non, digo que dixo vostede que votaran todos a favor, vostedes xa estiveronse. É unha das alegacións que di precisamente... Perdón, que di Fenosa precisamente que non había unanimidade no pleno. Nós estamos de acordo co ENIL, así o fixemos saber, en máis dunha ocasión. De feito, fomos que encargamos o primeiro estudio para facer o mesmo. Por lo tanto, non imos gastar, creo que 5.000 euros que nos costara daquela, o estudio do catedrático de botánica, o señor Guitián, para despois non encargar o ENIL. Sería unha mala praxis pola nosa parte. Eu o que digo é que por parte de vostedes, en canto que iniciaron a tramitación do ENIL, a partir de aí mandaron a documentación para lá e desentenderonse do tema. Hai unha cousa que se chama xestión, e é que a mí non me colle na cabeza como no plazo que lles dá para contestar as alegacións non contestan no plazo. A mí non me colle na cabeza que non contestaran no plazo, que pediran a prórroga fora xa do tempo que acabou o plazo. E logo, que vese ahora mesmo aquí, que ademais vostedes mesmos o certifican, noutro si digo que poñen aquí como se fora unha sentencia, poñen aquí na documentación que envían agora, outro si digo, acompáñase ao presente recurso a modo de aclaración da documentación que consta no expediente ou aludida e mencionada no mesmo, e acompáñanlle agora no recurso de alzada. Informe do Consello da Cultura Galega, aprobado pola Comisión Executiva 1 de abril, informe do catedrático de Botánica Javier Guitián, que agora sí que vale para alargalo aí, informe do Valedor do Pobo, 25 de febreiro de 2015, sentenza do xulgado contencioso administrativo número 3 de Pontevedra, copia dunha fotografía incluída na memoria de Álvaro Centenario do espacio aludido e informe estudio técnico feito por un técnico municipal que antes non se mandou. En todo caso, o que quero dicir é que esta documentación que mandan agora complementaria no recurso de alzada, a miña pregunta é por que non estaba. Vostedes eran os que tiñan a responsabilidade de meter todo este no paquete inicial, que era o que tiña que xulgar para dar ao NIL, porque ao mellor se meten toda esta documentación, ao mellor digo, que eu non o sei, nin son técnico, non sei, pero ao mellor si todo isto que mandan agora como documentación complementaria o houberan metido no paquete inicial, ao mellor si o tiñan en conta e si o consideraban, e hoxe en vez de estar denegado o NIL estaba aprobado. E logo xa vou ao fondo da cuestión no pleno. Mirad, que o Goberno municipal interpoña un recurso de alzada contra a denegación do ENIL de Casas Vellas, para min pareceme razonable. E ao Grupo Municipal do Partido Popular parecenos razonable. O que non nos parece razonable, e iso sí que é o que me preocupa, é que se comporten como se foran uns indocumentados, que non o son desde o punto de vista administrativo. E explico. Que vostedes descoñezan o que é e para que vale un recurso de alzada, entra dentro do normal, porque ao mellor eu tampouco o coñezo. Pero que non se documenten cos técnicos da casa, ou se fora necesario, porque os técnicos da casa non están preparados nesa materia, con técnicos externos pagados polo Concello, iso sí que me parece imperdonable. Os recursos de alzada, querida concelleira, e sabes que xo digo sin acritude, valen para o que valen, e nunca para cambiar o que non se meteu primeiro nas tripas do proxecto inicial, na parte cando se fixo a instrucción. E mire, para documentalos, mire, o artigo 118 do procedimento administrativo común das administracións públicas di textualmente. Por iso, que o recurso de alzada, eu non sei se o aceptarán ou non, o gallallo acepten, pero con que se basen neste artículo, levan a crúa. Mire, dice,
a audiencia dos interesados é o artículo 18, e dice: no se tendrán en cuenta en la resolución de los recursos hechos, documentos o alegaciones del recurrente, que é o Concello, cuando habiendo podido aportarlos en el trámite de alegaciones no lo haya hecho. Tampoco podrá solicitarse la práctica de pruebas cuando su falta de realización en el procedimiento en el que se citó la resolución recurrida fuera imputable al interesado. En el punto 2 di outra historia, en el punto 3 di: el recurso, los informes y las propuestas no tienen carácter de documentos nuevos, que é onde está o grave, a efectos de este artículo. Tampoco lo tendrán los que los interesados hayan aportado en expedientes antes de requerir la solución impugnada. Blanco en botella. O que ven dicir é que agora a Xunta vai xulgar neste recurso de alzada a documentación que ustedes aportaron, non a que aportan agora, porque a que aportan agora sería motivo de outro expediente, porque ao mellor, se vostedes aportaran toda esta documentación que agora lle poñen aquí en outro xidigo, que falan en plan como se fora unha sentencia, pois este outro xidigo era o que tiñan que habelo aportado. Entón, ou vostedes, ou os técnicos que contrataron para facer o anil, non se preocuparon suficientemente desta materia e por iso agora presentan un recurso de alzada que o gallá prospere, pero que teño as miñas sospeitas porque precisamente en aras da legislación consolidada que hai, isto está en internet, eu quitei do internet, o artículo 118, e dice, claro, porque fallaronche, dixeron que non había, que o tema non estaba, que non se justificaba o ENIL. E agora presentai unha documentación complementaria que ao mellor era tremendamente importante, porque o feito de poñerlle do valedor do pobo e tal, eso ao mellor tiña unha certa consideración. Entón, presentádelo agora no recurso de alzada, e o recurso de alzada o que van é a xulgar a documentación que teñen ali, non a nova que lle dades, porque a nova habría que empezar outro expediente. Nada máis. Gracias. Nós imos votar a favor, abstémonos, vámonos a abster, se non estuvemos antes, abstémonos tamén. Nós estamos de acordo en que vostedes o saquen pa diante, nós estamos de acordo... O sea, que ya nada. Pues... No, pero, concelleira... Lo que nos mandaron, nos solicitaron en un principio, é que hoxe non está José Manuel, por estes días non está José Manuel, que é o que se encargou de mandar toda esa documentación, está no seu ordenador. Pero eu creo que... O que está, que se cumplimenta, é o de a sentencia e alguna cousa máis. O resto sabía mandar. Pero eu que digo é que isto non o debía desmandar no período de alegacións cando non contestaste ese tempo, senón que incluso na parte primigenia de cando se pediu o proxecto podeste mandar todo isto. Isto que mandades aquí, os 6 anexos que mandades aquí, estes 6 anexos, eu creo que deberían haber ido, pero bueno, ao mellor tampouco os acordaron ou que fora. En todo caso, o problema é que os recursos de alzada valen para xulgar o que hai, a documentación que teñen. Porque se lle pon nova documentación, sabes que che vai dicir? Vai che dicir, inicia un expediente de novo, e metes a documentación, e volvemos a iniciar o expediente. E ao mellor, pois, temoslle en conta. Espera, Celia, eu creo que quere intervir o secretario. Vamos a ver, efectivamente o artigo 118 da Lei de Procedimento Administrativo dice que non se poden ter... Pode decir que o fixo vostede, o recurso de alzada. O recurso de alzada redacciono eu por orden do grupo de goberno, claro, evidentemente. O artigo 118 da Lei de Procedimento dice efectivamente que non se poden aportar novos documentos que non se tuveron en conta na tramitación do mesmo. Esa o digo o recurso. Eu intentei, na medida do posible, introducirlos a modo de aclaración, porque, ainda que non consta e non se aportaron, sí que figuran mencionados en la documentación. O sea, aparecen mencionados, simplemente non se aportaron, ¿no? Eu intento facer o que he podido. Bueno, creo que está claro esta cuestión, ¿no? Concelleiro non ha escrito... O outro día comecei o turno de preguntas, pois, enunciando o artigo 118, estou totalmente de acordo co que expón o PP.
tratouse este concelleiro como era unha persoa que descoñecía temas sobre o NIL, vexo que o voso é unha aberración o que estades facendo, e vendo que aquí o que se trata é de dar solucións, recordo a un técnico desta casa que me dixo vai ser o momento de que os técnicos do Concello falen. Eu, ahora mesmo, escoitándovos, creo que sería oportuno algunhas das inquedanzas que tiven e que me pronunciei en prensa e que me pronunciei en redes sociais, pois creo que ao mellor ten que dárselle unha forma de moción e empezar a requerir certos informes técnicos para aclarar e para informar moito máis aos veciños. Que vos estades fora de tempo e que entregades as cousas un día despois que entregades o expediente un día despois, pois é severamente de criticárvolo, non? Porque a nós non se nos permite facer esas cousas, temos que estar e cumprir os plazos, os veciños teñen que cumprir os plazos. Polo tanto, tedes que ter en conta iso. Eu creo que aquí non hai ningún informe que acredite o plan de conservación, non hai ningún fondo posto para o plan de conservación, entonces, en torno a esta valoración, quereremos pedir un informe de canto suporía estes custes e de diferentes cuestións que se nos viñan á mente. Durante uns 10 ou 15 anos o pediremos. Nós pedimos insistentemente que se fixera unha mesa de negociación con Fenosa para intentar buscar outras solucións alternativas. O soterramento que tanto me criticastes en algún momento en prensa xa quixestes un pouco deixar caer de que estaría desabertos, pero claro, ao mellor dentro do grupo de goberno non hai suficiente forza, non hai suficiente peso político para poder chegar a Madrid ou para poder negociar, ou ao mellor estades un pouco mal vistos xa en certa xente que pode negociar este tipo de cousas. Creo que sería moi difícil negocialas, creo que eu tamén non estou á altura, xa dixen naquel momento que non estaba á altura de tratar este tema tan espinoso como é o tema do Enil, probablemente estaba falando de cousas como estas, cando un ten que ser humilde, eu non me podo sentar nesa, non podo facer vir a Fenosa aquí a sentarse con nós, eu non son quen de facer vir aquí a presidenta da Diputación a sentarse con nós a falar para poñer os fondos, humildemente, quédame grande o tema do Enil, sigo dicindo que me queda un pouco grande, pero pídovos a vosa colaboración, pídovos que fagades sentarse a todas estas partes, tamén lle pido á Consellería e tamén lle pido ao Goberno do Estado que se senten. Eu fixen as miñas pequenas aproximacións e non tuve ningunha contestación, intentei acadar contactos e non fun quen de facelo, polo tanto sigo dicindo que me queda pequeno, que me queda grande este tema, xente que estades, que aspirades a moito máis na política, pois tedes que intentar ter alturas de miras e chegar un pouco máis arriba. Polo tanto, creo que valoraremos moi seriamente, entre outras cousas, pedir un informe técnico que valore, un informe xurídico desta casa que informe as consecuencias do Enil, que se pronuncien tamén os técnicos de todas as lagunas que houve neste proceso e seguimos chamando ao soterramento e a un soterramento que sexa financiado polo máximo de partes posibles. Algo máis? Podes dicir a quen? Se non foses compañeira miña de goberno diríache que non, pero como és compañeira mía de goberno, adiante. Porque digo, por non perder o tempo, quero dicir. Claro, é que para eso fai falta traballo, Celia, entón, claro. Acabas de darme a razón. O Enil é vivo. As cousas mortas están cerradas. As cousas mortas non precisan dun informe xurídico, ningún informe dos técnicos do Concello para que nos poidan abrir os ollos e pode haber moitos máis custes dos que estamos poñendo. Fora desto, non hai ningún fondo posto polo Concello de Lalín, polo Goberno do Concello de Lalín para este plan de conservación. Eso xa é un síntoma de
poder desconfiar moi fácil de que non tedes ningún interés en que se faga este nil, simplemente tedes interés de botarllo o cabalo, o can este que está morto, ou este cabalo que está morto, botarllo encima a outros estamentos, a outros gobernos. O voso é unha disputa que tedes co goberno da Xunta por sacar un pouco de interés mediático desto. Existirían moitísimos eniles que se poderían facer, existirían moitísimas fragas para protexer. Mirade, o fundamental é non caer no ridículo e non caer na exaxeración. E aquí estamos caendo no ridículo e na exaxeración. Fixestes o traballo mal feito, aínda non trouxestes aquí un proxecto de Martiño Nercellas que se pideu neste pleno que se trouxera. Mesmo ele está cabreado porque o proxecto deste biólogo non costaba un peso. Vos tuvestes as narices de pagarlle a Calzal de Rei, porque o vos é un goberno de amigos para amigos. E aínda vostede me ven aquí a predicar. Vostede non ten nada que decir neste tema, váyase para a súa casa, asuma os erros. O alcalde de Lalín sei que non pode ver a esta concelleira, como non pode ver a día de hoxe a moitos dos concelleiros deste goberno. Vostede tampouco ten en consideración boa os erros de Nicolás, e vostede ten que aguantar. Vostede o que tiña que facer era pedir a dimisión destes concelleiros e sería o goberno histórico de Lalín, donde todos os concelleiros do PSOE terían que estar na súa casa polos erros graves que están cometendo. Eso é o que vostedes están facendo, entende? O PSOE de Lalín é o que está facendo. E vostede pagoulle 12.000, pagoulle unha vacacións a Calzal de Rei, e esa señora non tuvo as narices nin de axudala no recurso, non tuvo nin no expediente de axudarlle, nin en tempo e forma botarlle unha mão para defender o que ela fixo. Vostedes non dan defendido nin o que vostedes fan e queren botarlle despois as culpas aos demais. Este goberno histórico vai proceder á votación despois de decir que aquí algún... non, xa está. Despois de decir que algúns aquí, moitos, todos, traballamos 15 horas, polo que vexo o Partido Popular trae ben preparados os temas nos plenos, que é o mínimo que se pode decir a un concelleiro, e tires un pouco baguete. Azuza un pouco, que eres un representante público, non escollido por ninguén, pero que eres un representante... Non seas tan baguete, hombre. Eles traen as cousas preparadas, nos botamos moitas horas, ti... traballa un poquinho, hombre. Pero o único argumento que tes é ese que son vago. Este é o único. Traballa ti, pon os fondos das bandas a funcionar, que tes as narices de ir a Vila Tuxe a decir que vas a abrir agora fondos para as bandas. 2 anos. Mira, as vacas non sei se teñen 9 meses para parir. Canto tarda unha vaca para parir? Os noto, a verdade que as bandas... Canto tarda? Os beber, si, xa dixen en prensa que o proceso embrionario dos fondos das bandas, ponte ti a traballar, home. E para poñerse a traballar hai que ler as leis. Vostedes non leen, hai que lle poñer as leis diante das narices. E vostede ten as narices de chamarme a min vago político. Ti queres un... E que non teño preparado un insulto para vostede, pero aí no de preparáramos. Vostede, vago político. Ale a repetir. Quen o diría que non tes preparado un insulto? Traballe vostede, que vostede é o que ten que presentar recursos e os expedientes en tempo e forma. Vostede é o que é o vago, que non entrega os procesos e que non entrega os procesos administrativos, que non entrega os recursos en tempo, que non entrega os expedientes. Ese é o vago, señor Rafael Cuíña. Vostede sí que é vago, e ademais de vago, ignorante, que é o peor que pode ter un alcalde. Porque non leer pásaselle a calquera, pero non escoitar os que lle leen as cousas é peor. Porque vostede recoñeceu neste pleno que ou non entendía ou non leía. Vostede o que non fai é non ler. Quen non lee, quen é máis vago? O que non lee ou o que lee? Lea e aconsellese. E vostede sí que é vago, porque se estuvera traballando todos os días, teria que estar co seu... En vez de estar co teléfono, váyase vostede onde o secretario e infórmese de todos estes tempos e non deixe en mans de concelleiros que non valen para nada cousas que despois lle fan. Vale, rematou xa. Digo, dá unha cousa. Querido baguete concelleiro. Querido ignorante alcalde. Querido ignorante alcalde. Unhas felices festas en nome do povo de Lalín, que o represento... Deséxolle que lea algo como lle comentaba vostede a concelleiro do PP. Precedemos... Pero non lle vou deixar. É dicir, creo que vamos a... non sei que sea unha cuestión técnica que, por suposto... No, únicamente decir que este es un asunto, un expediente, un tema moi complejo, donde tenemos, por unha parte, a Unión Fenosa, que perdeu unha sentencia, que ha actuado dun xeito irregular, que non sabe moi ben que o que quere, e que recurriu a sentencia na apelación e ainda falta por fallar.
E, de outra banda, temos os donos das fincas, que tampouco sabemos exactamente cal é a súa postura, e as asociaciones ecologistas, que parece que está un pouco máis clara. Con esta situación, con un proxecto sectorial en medio, con unha actuación de Unión Fenosa que non sabemos como vai a salir e cales van a ser os seus pasos futuros, eu penso que se debía falar a nivel global de abordar este tema entre todos os grupos. Pero Juan José non é de ningún grupo, joder. Bueno, Sí. non é unha intervención política, é unha intervención para decir que a situación xurídica é complexa, é moi complexa, é moi complexa. E Eu quería xa viches que lle dixen se era unha cuestión técnica. informar de que a situación é complexa. Señor secretario, o señor alcalde dirixeu as alegacións dos veciños das fincas, dos propietarios das fincas á Xunta de Galicia. Consideramos que o señor alcalde é un vago político ou non, ao non enviar as alegacións á Xunta de Galicia dos propietarios? Veña. O señor alcalde é un vago político? Juan José, que Consideramos eso? Que seguramente tes Quen que é ir o vago aquí? Que eu creo que tes que ir á playa como facías cando estabas no Pero goberno. que tes que Procedemos á votación. Votos a favor de... Non, primeiro ausencia, perdón, primeira ausencia, votos a favor, unanimidade, votos a favor do recurso de alzada, grupo de goberno e Juan José, e non, amigo non, e abstención Grupo Popular. En contra ningún. Bueno, pois veña, xa imos traballando os que traballan cara ao día 29. Gracias a todos.